O Concello de Vilagarcía continúa cos trámites para poder converter nunha realidade o seu novo centro de saúde. A pesar de que a venda do terreo da Comandancia Marítima non se fará oficial ata o mércores, o Concello xa adxudicou o proxecto de demolición do edificio cun orzamento de preto de 150.000 euros. Agora mesmo adxudícase esa obra para que poder demoler xa de esa comandancia de Vilagarcía, para que sexa xa esa realidade de centro de saúde e que xa poñer a disposición os terreos da comandancia para os sergas e que xa se poda construir ese centro de saúde. A compra da parcela farase efectiva mañá tras a comisión con Portos do Estado. Con todos os informes xa preceptivos e favorables, entón agora xa se acometerá esa compra e despois desa compra xa acometeremos a demolición da comandancia. A empresa deberá presentar agora a firma do contrato e o informe de saúde. Unha vez presentada a documentación xa poderá comezar coa demolición. A previsión é que os traballos comecen en xaneiro e rematen nun prazo de 2 meses. O proxecto inclúe tamén a recuperación do mosaico do edificio. Cando se fixo o pliego xa se dixo claramente o proxecto de demolición que había que recuperar ese mosaico, teñen que recuperalo para podelo incorporar dentro do proxecto do centro de saúde. Xa se dixo como unha das características principais que os proxectistas que están agora facéndose ese centro de saúde teñen que incorporar ese mosaico na obra. Unha vez demolido o edificio, o terreo será entregado á Xunta para que construa o centro de saúde, un servizo moi necesario para Vilagarcía. Sí, xa non é simplemente un centro de saúde novo, senón un centro de saúde que vai ter unhas características moito mellores que o actual, un centro de saúde que vai ter moitas máis especialidades, un centro de saúde moito máis grande, que sabemos que, como nos levamos reivindicando todo este tempo, é un centro de saúde moito mellor ubicado. Aínda é cedo para falar dos prazos para a construción do novo centro de saúde, pero dende Vilagarcía sinalan que están dando os pasos correctos e que o novo ambulatorio será dentro de pouco unha realidade.